eu tiña unha que vai un pouco en relación a un tema que personalmente me interesa moito, que é o da cultura musical argentina nesa época e o contraste que podía significar, o sea, sí que vai un pouco máis na onda do sociocultural, pero que podía significar pois, a existencia de cancións, o sea, de temas políticos que foron un pouco fomentados polo réxime de Videla, a aparición de, o sea, de cancións como Los dinosaurios, de Charly García, con versos como los que están en la calle pueden desaparecer en la calle, tus amigos del barrio van a desaparecer en la calle, etc. E como ese contraste, casi sería un pouco, digamos, o calado social, o impacto social, un pouco nesa memoria da dictadura, pois dese tipo de temas, un pouco, non vou decir fomentados, porque non foron fomentados pola dictadura, algúns deles como Canción de Alicia en el País, foron censurados pola propia dictadura de Videla. Pero cal era un pouco ese impacto de unha industria musical, por exemplo, en Argentina, que estaba centrada en fomentar música nacional, que foi unha música nacional un pouco bastante crítica co réxime, pois eso, cal era ese impacto na memoria ou esa existencia na memoria de que foron un pouco como un nexo de unión, foron un pouco como algo que foi visto crítico, porque en certo sentido Sadaí, que estaba máis controlado polo Estado, era que publicaba e autorizaba as publicacións, un pouco eso. Quería saber un pouco cal era un pouco ese calado na cultura popular desa música considerada popular, que o rock non será, e dese tipo de himnos, de músicas, pois, nesa memoria. Sí, mira, justamente no caso da provincia de Entre Ríos, ese tipo de producción artística non chega, eles están máis afeitos a outro tipo de música, máis co que é conhecido como folclore. Eu chego porque me o contan eles, porque obviamente nesta sociabilidade, neste coñecer as historias, eles contaban, nos xuntábamos a folclorear, a tocar a guitarra, a cantar canciones, digamos, de outro tenor, non estaban tan involucrados en ese tipo de música. É que isto tamén tiña curiosidade por saber se era un ámbito que estaba máis propiamente en Buenos Aires ciudad, sí, que onde enchean o estadio Obras e tal, ou era algo será las provincias? Sí, no, allí, por exemplo, non me aparecen estas cousas directamente. Tanto así que, por exemplo, unas señoras que non son as que están aquí neste traballo, que están detidas en outra cárcere, que ya están, pero además que fueron detidas previamente, o sea, porque antes de la dictadura también existió una represión, a partir de febrero de 75 hay un decreto, bueno, e contame una delas, é que un día ven un neno aquí con una guitarra e non dixemos, este o van a cantar mañana, que era León Gieco, que se vai cantar a elas, ¿sí? Pero claro, para elas tampouco León Gieco era alguén coñecido, ¿sí? Entón era outro tipo de acceso ao consumo da cultura distinto ao que o mellor é. Por eso tamén dicía hoxe, cando comenzaba, a imagen de un Bos Aires onde a represión aplícase de unha maneira, en outros aplícase de outra. E esta, digamos, enorme diferenciación que hai, que ten que ver, pero tamén é certo, por exemplo, con isto que diste do control da censura ao que é a cultura, a mí me pasoume, porque entre as múltiples entrevistas, fixe unha entrevista con un señor que era bibliotecario, e contábame cando chegaban, que hai tes, por exemplo, un documento oficial, chegabanle as listas dos libros que tiña que retirar de circulación. E entón ele dixame, eu xuntaba os libros, os metía na caixa e estiveron hasta que terminou a dictadura. Nunca naide vino a recoxerlos, pero nós nunca os devolvimos a estantería tampouco. O sea, non viñan, pero nós como poníamos. Entón, claro, é tan polifacética a actividade do Estado nese sentido e o control hacia este tipo de actividades é moi claro, moi claro. Pero xa te digo, debe ser máis diverso o tema da chegada de certa música a un sitio que a outro. Bueno, moitas gracias tamén por o que contaches e como contaches e igual, impresionante. E indo ás emocións, como xa que todo tan emocional, interesoume moito isto que dixes de la mesa como resistencia. Que, non sei, que desarrolles que é un espacio común, social, un memorial, o sea, que un proxecto, en que consiste? Eles, digamos, eles xúntanse en uno dos tantos, digamos, centros, o sea, eu a veces enuncio isto como se non viniera de máis atrás, non? Isto ten que ver con todos os discursos sociais en pugna respecto do que a dictadura, respecto de recuperar a memoria, e vaise labrando toda unha serie de sitios que son conquistas da loita, non de che regala nada, O Estado non é dadivoso, justamente todo o contrario, o Estado actual de Macri está volvendo a dar liberdade a toda esta xente, ¿sí? Entón, son moitas loitas. E aquí eles, unha das actividades que eles teñen no rexistro, creáronse o que chamanse o Rexistro Único da Memoria.
o Rexistro Único de Historia e Memoria, unha cousa así, que son institucións que dedícanse fundamentalmente ao acopio e máis, casi todas estas fontes xa as teñen eles, as que uso xa son de eles, son para eles, son pertenencia deles. O sea, as fontes, digo, as que uso eu as teñen eles. As entrevistas e tal están nunha fonte, son accesibles, esa era outra pregunta. Aí xa non sei, eu che podo dar as miñas, sen problema, pero de eles non sei como é o tema, porque ademais, claro, xa o dixo Macri antes de asumir, se vai acabar o curro dos dereitos humanos, non? Entón, ha desfinanciado moito toda a cuestión que ten que ver coal, e máis, non existe máis todo este tema, digamos, das acciones, digamos, dos xuicios, todo eso vaise paralizando, ¿sí? Son distintas accións para desmovilizar toda esta cuestión. E en estos sitios, en estos espacios, moitos deles, moitos dos que fundamentalmente eran militantes políticos, volven a reencontrarse espacial e físicamente nestes, o que son, digamos, casas onde eles traballan, ¿sí? Entón, como se fora terra e memoria, temos aí o repositorio, pero ademais xuntámonos, asesoramos, digamos, ocupámonos de facer actividades de difusión, de escribir pequenos manuais para entregar nas escolas, facer teatro, múltiples. Para eles, ¿sí? Para eles como, diríamos, como actividad gremial de eles por un cruzamento de unha situación vivencial, xúntanse a reírse da situación, é dicir, a verse. Moitas cousas de que un pode traer da súa formación argentina é o humor negro, sí, moi vixante o humor negro, e eles ríense moito. Tanto é así que nunha das entrevistas que eu participei neso, dixíanme, non estarás grabando isto, non? Porque claro, era unha exacerbación de cousas que van hacia o lado do morbo, pero digamos que quedan en ese espacio, enténdense, teñen inteligibilidade en ese sitio, e teñen libros escritos sobre iso. Eu teño un exemplar, se non o consigues me dis e eu xo facilito. E esa é unha das múltiples actividades para eles para volver a respirar, ¿sí? Bueno, tiña curiosidade tamén de preguntarte algo. Dúas cuestións. Unha que ten que ver, unha que ten que ver co tema do que son os testemunhos, que é moi interesante, que fixeches mención a iso, que aquí hai como distintos niveis ou espacios onde eses testemunhos se producen, non? Estou falando en concreto dos testemunhos das vítimas que están narrando pois todo o que foi o proceso de violencia que sufriron, non? Entón, moitas destas persoas, non sei se no caso concreto dos catro testemunhos que facía referencia, en algún momento tiveron o mellor ocasión, se non foron elas, pois seguramente outras, de participar en xuizos, non? E entón, ti dixetes un momento dado que non é o mesmo, ou seja, o que poden contar nunha realidade xudicial que nunha realidade distinta como pode ser unha entrevista contigo, non? Entón, gustaría un pouco se puideras explicar algunha desas diferencias que poden existir, non? A nivel do que a propia reconstrucción que fan de todo o proceso, non? Iso por unha parte. E por outra parte, tamén outro aspecto que me parece moi interesante é a cuestión dos testemunhos dos verdugos. Os testemunhos dos verdugos que constitúen un reto porque non é algo común, non é nada habitual que un verdugo pois dé conta do que fixo como fixo, senón é moito máis frecuente un discurso pois elusivo, digamos, do que son as súas actividades. Un pouco o paradigma das declaracións Nuremberg, non? Para chamarlle así, van os xerarcas nazis ou responsables do proceso de exterminio que din máis ou menos que pasaban por ali ou que había que desmatar, que non recordan, que pasei a guerra toda a guerra metido no metro como era un pouco chiste de toda a poboación alemana que pasou a guerra metida no metro.
bueno, hai casos concretos que citaches un paradigmático, que o de Silingo, pero hai algúns máis que son menos coñecidos e sei que ti coñeces e tal. Pareceme moi interesante unha cuestión. Neses testemunhos hai recoñecemento de ter sido un violador? Esa é a segunda pregunta que tiña que fazer. Sí. A ver, no caso puntual de las 4 nenas las 4 mulleres que están aquí nas cocinas neste traballo, 3 delas, se non recordo mal se son 3, son querellantes na causa, bueno, aquí está o número, Apelan, José Anselmo, Vidillón, Rosa Susana, Moyano, Mario Hugo, Apiani, Jorge Humberto, agora non recordo se son 3. Luego van participando en outras instrucciones, porque claro, isto dá lugar ao que se coñece como as megacausas, é dicir, se inicia unha instrucción en Santiago de Compostela, outra en Boimorto, outra, non sei, na comarca dos Salmes, e as unifican todas en unha causa. Entón, logo, claro, tras esta fase de instrucción, va a megacausa que é aí onde tive a posibilidade de, ademais de, digamos, de escoitar e de ver a situación tamén, non? Porque non é mesmo cando che están dicindo, che están contando, así que cando están ante o xuiz. Entón, claro, eso plantexa tamén problemas. Plantexa problemas ao momento de eu como científico, como cientista social, como investigador, o momento de mirar as estrategias coas cales me acerco a unha e outra fonte. Unha fonte non exclúe a outra, senón que eu creo que o que fan é compatibilizarse. Porque, digamos, el interrogatorio judicial, non quería referirme a interrogatorio, pero bueno, un interrogatorio judicial, digamos, desmembra moito o que é a experiencia subjetiva do que está declarando como testigo, ¿sí? É dicir, se pide que recorde se o coche na que la secuestraron foi azul, foi verde, foi negro, foi decolorado, digamos, entón perde moito do que Subjetiva non, objetiva, quer dicir, como se entende? Que o xuicio se quita moita subjetividade ao relato. Sí. O sea, o fai máis aséptico, porque teña unha finalidade, que, digamos, saber se o señor que está encausado en debido proceso é responsable ou non é responsable de iso. Que o que se dá tamén? Pois, bueno, que, digamos, dependendo eu agora especificamente non recordo, pero sí que, por exemplo, o que sí hai, e que teñe que ver con o que preguntaba recién o compañero, sí que hai o recoñecemento de alguén que di, sí, eu vin que estaban elas 4, por exemplo, ¿no? Uno que dedicábase ás tareas de vigilancia. Din, eu vin que chegaban 4 chicas que eran tales, e poden haber chegado, non sei, sería primavera porque estaban florecendo, o cerezo. Entón, sí que está ese ver dende fora, o sea, saber que, digamos, poden suceder esas cousas. Escoitei gritos, o díxome ela que, pero así que un de estes diga abiertamente que foi violador, hasta onde eu sei, non teño coñecemento. Hasta onde eu sei, que o meu coñecemento é moi escaso. Non teño eu pauta para que poda dicir, sí, o recoñecen, porque realmente o descoñezo. Sí que hai, claro, todo o que ten que ver con, digamos, a testimonia de un tercero, que tamén é outra cuestión, é dicir, alguén que viu ao profesor Miguel Macho aquí despois de haber sido violado, por exemplo, o que estábamos na celda de al lado e ele gritábame dicíndome que o sacara porque o estaban violando. Pero que o propio perpetrador diga, non sei, non me sona de terlo sabido. máis cuestións. Veña, que temos que parar unha máis. Se non poden falar. Veña, adiante. Eu quería preguntar, porque falabas do tema das que foron violadas e torturadas, pero sobre todo violadas, que teñan un sentimento de culpabilidade, non? Entón quería preguntar a inversa, as que non chegaron a ese nivel, se teñen tamén un sentimento de culpabilidade precisamente por non ser. Porque algunhas veces eu leo testemunhas e dice como que os que non foron torturados ou foron en menor grado que outros compañeros acaban tendo tamén unha estigma de por que eu non, ele sí,
Entonces hai unha especie de ruptura tamén entre eles, entre os que foron máis torturados, os que menos, as que foron violadas, as que menos, de das mulleres específicamente con todas as que eu falei, que agora facendo memoria, pois mínimo 30, mínimo con as que eu falei. Destas 30 nenas, destas 30 chicas, destas 30 señoras, pois eu non teño máis que decirche que foron todas violadas. Non hubo discriminación positiva. Tanto así que non no caso delas, justamente de estas señoras, pero sí de algunas de las chicas que estaban detidas, que eran utilizadas por calquera dos membros do aparato represivo do Estado, do sistema penitenciario, eran utilizados como acompañantes a eventos. Se pedían a quienes foron responsables que a desentar, a puxer en condición que él tiña unha cea con alguén e que quería que ela fora a súa acompañante. En ese sentido, claro, vas abriendo, vas tirando do fío, e digamos, e toda esta cuestión da normalización que nos quedamos en algunas cuestiones moi, digamos, moi paradigmáticas, claro, se van revelando infinidad de elementos, es decir, hacia onde che dirixe todo isto, digamos, é claramente movilizador. Non, digamos, ela máis que a culpabilidade que tiñan era, o que dixían a mí era o estigma de en aquel momento contarlo por lo que suponía haber sido violada, pero por lo que podería decir unha sociedade, digamos, basada sobre heterosexualidade, digamos, o home, a muller como compañeira, ¿sí? Es decir, por esa cuestión de, para hacerlo moi gráfico, como se vai impactar a miña nai que saiba que eu fui violada, ¿sí? Máis que nada eso, digamos, o non saber como presentar iso. Agora, che digo, todas as que eu entrevistei sen ningún problema, ninguna delas puxo reparo así ao momento de contar. Obviamente a mí non se me ocurre contar, mira, ¿usted foi violada? No, claro, obviamente, pero ela se sae no momento de contar, se sae. Pero a súa vez é bastante distinto a como relatan ante o xuiz, ¿sí? Hai unha lixeira diferencia, ¿sí? Unha lixeira diferencia, porque tampouco é que estea automatizado, non está mecanizado ese relato. Sí que, obviamente, o proceso de reconstrucción do texido social e da cuestión colectiva e da cuestión individual contribúen moito a que podan expresarlo, pero eu non teño así coñecemento de algunha que das persoas que eu coñecín por o tema que non, das chicas que non fora violada. O sea, pode haberlo, non digo que non, pero neste caso puntual todas. Entón non teñen ese sentido. O que si xa che digo, o que máis doe a eles, cando che conta, é o que se estaba pasando a outro. Eso é terrible. O sea, terrible do bonito, pero bueno, pero é terrible, porque senten máis o que se pasa a outro que o que se pasa a si mismo. Bueno, teño outra cuestión, se me permitides. A ver, en todos os testemunhos que teñen que ver con este tipo de situacións, temos unha serie de circunstancias, non? E unha delas ten algo que ver tamén co que apareceu en sesións anteriores, implican, digamos, que a memoria, por distintas razóns, a hora de reconstruir os acontecementos, introduce elementos que non son exactamente como suceder. Isto é un terreno moi peliagudo porque, bueno, nun caso como este que estamos comentando, particularmente o caso argentino, en que hai procesos que están en marcha de carácter judicial, ten unha trascendencia que vai máis aló do histórico, non? É dicir, na elaboración dunha determinada sentencia sobre un caso concreto, pois os detalles poden ser moi importantes porque poden restar, poñer ou dar veracidade ao que se está xulgando, non? E deso pois pode depender a condena ou non a persoa e o tipo de condena. Os que traballamos con testemunhas e con fontes sabemos algo, e que
prácticamente todas as testemunhas teñen un grau no cal hai elementos que non son reais, que non sucederon. Hai diferentes niveis nesto, hai entrevistas que directamente, e eu creo que son moi difícil de detectar, dunha maneira moi consciente ou intencionada, intentan ocultar determinados acontecementos ou modificar outros, e hai outras nos que non ten por que ser necesariamente un proceso tan racionalizado, non? Entón, ti no que nos testemunhos que manexaches detectaches que hai elementos que te están contando que non son verdade, ou seja, que ti sabes que hai cuestións que non pode ser que sexan así, pero que forman parte dunha determinada reconstrucción. Por exemplo, como a cuestión do tanque, non? Que se facía aquí referencia. Ti detectaches isto, ou buscaches isto, ou te preguntaches por isto, ou é un aspecto que non te interesou, ou mellor, ou non lle quixeches prestar atención? Non, Por que digo? Por que lle prestaste atención? Porque, non sei se antes me expliquei, porque isto se utiliza, non? Tamén como un elemento negacionista, non? Claro, esta parte non é así, ou non é así, entón desacredita o conxunto do testemunho, non? Non ten nada que ver unha cousa coa outra. Eu podo estar reconstruindo e logo vou intentar, ainda que sea brevemente, algunhas das cousas que pasaron aquí onte, e podo dicir cousas que ao mellor non foron exactamente así, porque, bueno, non quere dicir que en xeral todo o que vai a dicir non fora así, non? Son cousas distintas. Digo, eso ti, porque creo que é un tema moi delicado ou moi complicado, non sei se chegaches a mirar ou a pensar ou te interesou. sí, no, claro, desde logo. O sea, cada tipo de fonte requiere un achegamento, una estrategia distinta dependiendo do tipo de fonte. En esta, máis todavía, que, digamos, somos nós o que, digamos, estamos dándole ao pedal do orfebre para darle forma ao barro, digamos, claro que ten moito cuidado, digamos, en todo o proceso, que é o que dicía, eu comecei dicindo, eu para facer as entrevistas a selección das primeiras persoas non foi azarosa, porque máis ou menos tenía un coñecemento previo, máis alá de, digamos, de toda esta condición que é moi interesante, ¿no? Cando Malinowski vai ver aí a Ostrovny,